Un total de 2.143 aspirantes reuníase este sábado no IES Otero Pedrallo e o IES As Lagoas para realizar o examen das oposicións de educación en Ourense. Das 1.664 prazas convocadas, a maior parte, un total de 1.424, case 86%, son de ingreso libre, mentras que 10 son para o acceso ao Corpo de Inspectores de Educación e outras 230 para que mestres que forman parte xa do sistema poidan acceder a un posto como profesores de secundaria. Por corpos, no de mestres hai 426 prazas en 8 especialidades e no de profesores de ensino secundario 918 en 33. Os exames desenvolvéronse en 16 localidades das 4 provincias galegas. O maior número de tribunais concentrouse nas probas das especialidades do Corpo de Profesores de Ensino Secundario, un total de 93, mentras que para mestres eran 77 tribunais. A provincia con máis opositores foi a da Coruña, con 9.147, seguida da de Pontevedra, con 7.277. Na de Lugo estaban inscritos 1.953 e na de Ourense 2.143.